matando a entrevista, unha das últimas preguntas que querían facerche é se cambiarías o teu traballo por outro. Bueno, o meu traballo é complicado, pero o meu traballo non o cambiaría por nada. É algo que me gusta moito, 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 e a pesar de ter moitos hándicaps, é algo que me enamora e que me encanta. A pesar de estar un día aquí e outro día en outro lado, non o cambiaría por nada. E unha curiosidade que ten un rapaz é que pasa se algún dos obxectos que manipulas o rompes? Bueno, cando recollemos todos os materiais da excavación, o traballo de arqueóloga non é só o traballo de campo, logo toca facer todo o traballo na oficina, no traballo de laboratorio. Unha vez que estamos no laboratorio é cando inventariamos e registramos todos os materiais recollidos na excavación e entón é cando, por exemplo, a cerámica está desfeita en 1000 anaquiños, entón é cando temos que facer unha especie de puzzle xigante. Ás veces podese romper algún anaco, ou non só de cerámica, sino de bronce ou de ferro, pero para eso tamén temos os restauradores, que son os nosos grandes amigos, eso, ademais de axudarnos, pois, cando temos algún problemilla como ese, non lo solucionan. Pois moitísimas gracias, Elena, foi un placer contar contigo. Esperemos que algún día nos visites no Colexio Santiago Apóstol, porque xa che digo que cando lle falén que tiña unha amiga arqueóloga, todos tiveron moitísimo interese en facerte estas preguntas. Moitas gracias, foi un placer e ata outro día. Chao. Bueno, pois xa sabedes onde estou e espero que me fagades unha visita en San Cibrán de Las. Gracias, Venga, gracias, un bico. Chao.